Bueno, chamame Lois, actualmente temos carnicería de pueblo. O inicio foi casi obligado, porque meus pais son carniceiros, meus avós son carniceiros, meu irmão foi carniceiro, e ao final non me quedou máis outra que a dar polo traballo en sí. A verdad, cando tiña 18 anos, era un futuro que a día de hoxe sigue sendo moi viable. Calquera persona que non teña chollo e que queira aprender un traballo que lle vaya a ter salida, un oficio, era o que quería dicir antes, un oficio que vaya a ter salida, este sería o oficio. Non sei o que nos fai especiales, sei que se algo me din conta o máis importante hoxe en día que quizás sea a marca que seas, o valor personal que lle aportes a unha marca. Entonces ao final intentamos reflejar que todo é diferente. Eu sempre penso na Coca-Cola, se vai algo, faino como se fose Coca-Cola, porque se tu ves algo roxo cunha franxa blanca, que se ven a cabeza. E a nosa idea é eso, pois temos o papel dálmata e temos todo para que a imagen, cando vexas un dálmata ou cando vexas un negro sobre blanco, penses en de pueblo. Pois mira, xurde de unha maneira moi particular. Eu veño de traballar noutro sitio que está aquí, próximo aquí, e a nadie lle comuniquei que iba a abrir isto, porque non quería meter no compromiso, nin meter nun apreto a nadie. Quería que a clientela fora orgánica, que viñera porque a persona lle apetece. E non porque, entre comillas, tú te paras con un cliente na calle e dices oye, mira, que vou abrir un negocio, entre comillas, oblígalo. Entonces, cal era a maneira, cando me fundo o meu traballo, empezar un proxecto de cero, de anunciarme ou de leválo a cabo, de chegar á xente dunha maneira diferente. Daquelas épocas era Facebook. Entonces empezamos por Facebook a poñer que íbamos a abrir de pueblo, sin poñer que era carnicería, e bueno, empezamos un pouco por aí. Como que gustou o xuego. Entonces, pois se o xuego gusta, sigamos xogando. Creo que é unha relación diferente. Non, creo que as redes sociales o que nos dan é que nos deixan chegar a todo o mundo. Refiero a todo o mundo, diferentes tipos de personas, diferentes tipos de edad, e despois ao chegar aquí todo se transfiere ao tradicional, a relación tradicional. Pero creo que o que nos dan de diferencia é iso, que podemos chegar a moita máis xente, a moito máis diferentes tipos de xente. Eu penso que a potencia do comercio local frente ás grandes superficies é a maior competencia que temos ou que lle podemos facer é o trato. Unha grande superficie nunca poderá facer o trato que fagamos nós, por moito que queira, o volumen da xente que ten, o volumen de empleados é totalmente diferente ao noso. Nós conocemos a todos os clientes, facemos bromas e tal. O bo que teñen as redes sociales é que o cliente podelo meter no establecimiento antes de que entres. Quero dicir, ao ver os nosos vídeos, ao ver o cachondeo, ao ver... É como o día que chegan aquí por primeira vez, xa estuveron aquí. Non sinten a vergoña, xa se sinten como na casa. Entonces, para min, sí que é un punto a favor moi grande. Nas ventas é directamente proporcional, na rotación é unha pasada, porque podo asegurar que todos os días entra unha persona que non conocemos ou que non nos conocía, e as redes sociales o que nos dan é que moita xente que non ve redes sociales ven polas redes sociales, porque moitas persoas maiores, sobre todo, conócenos a través dos seus fillos ou a través dos seus netos, porque dicen, abuela, vete allí por las hamburguesas, entón veñen, ve que teñemos as hamburguesas, ve o trato que é como a carnicería de antes, porque ahora, por desgracia, cada vez quedan menos carnicerías. Entonces, como que captas indirectamente e directamente. Sí, as hamburguesas ahora mesmo temos 56 variedades, sacamos unha variedade todos os meses nova e non retiramos ninguna. Non sabemos hasta onde imos chegar. De momento hai 56 e recetas preparadas teño como 70 máis. De momento estamos no boom, veremos a ver o que pasa despois, pero, bueno, vamos surfeando esta ola, cando veña a seguinte xa Dios dirá. Creo que nos deberíamos de unir, porque se algo pode facer o pequeno comercio é estar unido, facer campañas conxuntas, ir sempre remando na mesma dirección, porque ao final eu penso que xente hai para todo, cuartos hai para todos, e creo que estamos moi equivocados e que non hai competencia. A competencia, por chamalo así, é unha persona que te pode axudar a crecer máis, porque se monta unha carnicería ao lado, o que che vai axudar é espabilarte, é dicir, yo lo tengo que hacer mejor.
Entonces, para mí non hai competencia, hai compañeros do sector. A maiores da carnicería teñen un servicio que se chama De Pueblo a tu lado, que facemos un pouco de coaching. De momento estamos facendo fora, non estamos facendo tanto aquí, que nós vamos ver a túa carnicería, o teu establecemento, vemos os produtos que tes, vemos a túa competencia, os produtos que vende a túa competencia ou comercios que hai ao teu alrededor, e orientámoste, montamos un mostrador novo, a mellor damos unha orientación do que é o teu vestuario de cambialo, ou se non o tes poñelo, do que deberías de vender, do como deberías de enfocarte, tamén facemos rebranding, dedicámonos un pouco a eso. Ahora temos un novo proxecto que saldrá en breves, que é Xentiña de Pueblo, vai ser un pouco unir o comercio local ou emprendedores, máis ben vai para emprendedores, xa sean comercio ou non comercio, ou traballadores por cuenta ajena ou traballadores autónomos, vai salir un novo proxecto ahora en breves. A verdade é que a idea veu das redes sociales. Eu consumo bastante redes sociales, por desgracia, tamén hai que decir, igual demasiadas. Estaba vendo unha tendencia en Europa moi recurrente, que se chama Coffee Time, creo que pois nas cafeterías, en vez de facer a noite de pub, pois levar aos rapaces incluso, que aquí hubo moitos nenos, tomarse un cafeciño, música e tal, outra maneira de relacionarse pa xente que xa temos de 30 e pico para arriba, que agora xa non salimos tanto. Xusto se xuntamos a este aniversario e dixemos, pois, por que non? O sea, toda a idea que pase pola cabeza, por que non a vas levar á práctica? Nunca sabes onde vai estar o acerto, onde vai estar o error. Entonces, pa diante. Resultado, moi favorable. Pensamos que ao principio iba a ser algo chulo, despois escapósenos un pouquiño das maus, e ao final foi moi exitoso, gustounos moito, eu repetiría, se non fora por non molestar aos veciños e todo, repetiría todos os días. Pois a acollida é que, sobre todo, os pais con nenos que o podíamos facer todos os viernes, porque pasaron de maravilla, tomaron un refresco, unha cerveciña, os nenos estuveron encantados coa música, e en general pasámoslo moi ben, porque aparte xuntáronse moita xente tamén emprendedora, hubo aquí un pouco de networking, foi así unha cousa rara, e aparte deso, moita festa. Pasouse bastante ben. Si, as redes sociales, aunque non queiramos, suponos presión a todo o mundo. Parece que non estar atento a subir, a non subir, é moi complicado. Porque ao final nós facemos todo solo unha toma, pero bueno, eu que sei, querelo facer o mellor posible, que refleje un pouco a personalidade da carnicería, ir un pouco desencamiñados de todo o mundo, porque aunque copiemos cousas, sempre intentamos facelas un pouco de pueblo, e intentar todo o que se faga, ir un pouco desencamiñados. Nós non temos ofertas, non nos gusta avasallar a xente con venta de produto, o que nos gusta é enseñar, sacamos unha nova burger para que a xente o sepa, ou cociñar aquí coa freidora de aire que temos coa Maruxiña, para dicirlle a xente tips de como pode facer na casa. Ao final, ser máis un método de entretenimiento que de venta. Entonces, iso é o que che dá un pouco de presión, porque tes que trazar esa línea moi ben, porque realmente eu penso que a venta ven despois. O que temos que ser é entretenimiento, cercanía, enseñarlle a xente que aquí todos son da nosa familia de pueblo, e que nada máis entres por esa porta te vas sentir, e deixarse un pouco de vender. O da venta ven despois. No, temos haters, pero aprendemos moito deles, Sí, aprendemos moito deles. A veces porque eu, por exemplo, falo en castrapo e métense comigo porque non falo un galego perfecto, pero bueno, para min o meu galego é perfecto porque é de pueblo. De feito, o rótulo pon de pueblo e tiña que poñer de pobo, pero cando se dicen os huevos de pueblo non se dice de pobo, dícese de pueblo. E cando un dice que é de pueblo por aí, é de pueblo, non de pobo. Entonces sí que se meten en varias cousas, pero collemos, vemos a parte positiva, aprendemos e hasta luego. Tampouco, eu penso, escoitaba xa mañá a unha persona que dicía que a veces os haters son aquelas persoas que te siguen tanto, que te queren tanto, que cruzan esa línea e xa se volven haters. Entonces, hai no que tomar con tranquilidade. Hai moito proxecto, moita hamburguesa, quizás caiga algunha red social, pero máis grande, non o sabemos, pero bueno, é que nos pueblos hai moito horizonte e moito prado, entonces nós estamos sembrando, vamos sembrando, sí que temos unha línea que sabemos que queremos seguir, pero vamos deixando que todo salga según a vida acontece. Imos poñendo miguiñas aquí e o que salga primeiro pa diante. Non, eu penso que pode ir ligado. Non, a tradición non vai... Nós, de feito, sempre decimos que o lema da carnicería é avanzar retrocedendo. Eu penso que temos que avanzar hacia diante,
con todas as modernidades que hai, incluso inteligencia artificial, pero sempre pensando no que facíamos no pasado e mellorando.